Boa, son Nerea. Con motivo do 25 de novembro imos falar da violencia de xénero. A violencia de xénero non só fai referencia ao maltrato físico, senón que representa calquera acto co que se busque danar a unha muller polo feito de selo. É importante recoñecer os sinais, a primeira vez que se rí dos teus soños, que te minusvalore, que cuestiona a túa roupa, que minimiza o que te fai dano, que te culpe, que te insulte ou que te agreda. Pero tamén cando a túa opinión non conta, cando ti non decides, cando tes que calar e deixarte facer para que non se moleste, que non se enfade, que non te deixe de falar. Sergi Lorenzo é autor das fotografías que podemos mirar nas marquesinas de Tomiño estas datas. Unhas mans tentando escapar dunha tea. Hai un tempo mirei de cerca o que significaba a violencia machista. Xa fai uns anos, aínda tiña 16, 17 anos, e recordo aínda as palabras dela. Por favor, non contes nada, non quero que ninguén o saiba. Eu sentía rabia, impotencia, pero ela non me imaginaba o que podría estar sufrindo ela. Eu miraba dentro dunha tea invisible, que ela non vía, pero que lle afogaba, que a apretaba cada día un pouco máis, coa vergoña e a culpa que ela non debía ter. Con isto empecé a entender a terrible dor que esta violencia pode causar. A miña forma de pensar mudou, e con ela a miña mirada. As vítimas despertan cada día, e cada día hai un máis de humillación seguidas de excusas da persoa que lle está facendo dano. Pouco a pouco vaise tecendo a tea, facendo así que as vítimas dubiden ata a súa propia realidade. Os sinais de que algo non vai ben están aí dende o principio, pero cando queres a alguén, todo semella idílico, polo que ás veces non basta con querer. Tras un longo e difícil proceso, algunhas vítimas comezan a entender a súa dor. Danse conta de que as cubre unha tea que as aílla e asfixia. É difícil vela. Quizás existan mulleres que nunca chegaron a vela, ou outras que cando se deron conta desta manta xa non podían escapar dela. Era demasiado tarde. Amigas e amigos, familia, podemos axudar a que esta tea sexa vista. A arte tamén pode axudarnos, a mosarnos o que tantas veces os nosos prexuízos non nos deixan detectar. As imaxes ás veces fan que a nosa atención se centre no desapercibido. Busquei tratar de expresar o máximo co mínimo posible, para que esas imaxes calaran no público, que faga pensar, que nos preguntemos que é iso? E unha vez que os nosos sentidos estén plenamente na fotografía, pensemos, isto pásame a mí? Pasaralle a miña nai? Ou quizás a Raquel, a Ana, a María, esa amiga que xa non vexo desde que comezou co seu actual novio. Por que estas mans queren escapar? Que está pasando? De que escapan? Os homes tamén debemos facernos esa pregunta, quizás sobre todo os homes. Sería moi fácil publicar unhas fotografías dunha señora maior, unha rapaza ou incluso unha nena con moratóns, con feridas, e non só físicas, feridas dentro delas. Parecíame moi explícito, unha campaña máis quizás, un anuncio máis, un anuncio que mirará a unha nena de 15 anos cando vaya cara ao instituto e pensará, é de sempre, o que toca nestas datas, que o mozo co que comparte o seu tempo xa máis lle pegará, que iso só sae nos telediarios ou nos periódicos. Decir moito con moi pouco, simple, que cada persoa poida sacar a súa lectura, que cada persoa poida sentir a foto, que poida calar na súa cabeza e comenzar a observar a vida dándose conta de que existen mulleres que se ven atrapadas cunha tea, pero que elas non a ven. A responsabilidade de que se mire e de que consigamos rachala é de toda a sociedade, de todos e todas. O número de mulleres asasinadas por violencia de xénero ascende a 1.117 dende 2003. 44 menores foron asasinadas e asasinados. Deixaron centos e centos de orfos e orfas. Son datos estremecedores, que só nos falan das asasinadas nunha relación de parella, con todo, a realidade máis terrible. Até chegar aí, unha tea invisible asfixiaba as vítimas. Non o permitamos. É importante darse conta de que O amor non ata. non atrapa.